E o premio especial do xurado á Embaixada da Amizade Galego-Lusófona. O premio vai para a Sociedade Cultural e Desportiva do Condado. Boa noite a todas e a todos. O limiar do libro do 24 Festival da Poesía escrito por Luz Fandiño decía así: o miño non é unha fronteira. O miño máis ben é a arteria dun só corpo. É o cordón umbilical que xungue a Galiza e Portugal. Aí está ese fermoso poema de Joao Verde que di: vendos así tan pertiño, a Galiza máis lo miño son como dois namorados que o río trai separados. Quasi desde o nascimento. Deixalo, pois, namorar, xa que os pais, para casar, lles non dan consentimento. Este verso, que fica no camiño da tasca do Copita en Monsao, nun mural de azulexo ou texa, mais as inquedanzas dunha rapazada de Salvaterra, despertounos a luz da cultura e o amor á terra de Ica o Mondego. Este premio que nos concededes hoxe non sería posible sin os compañeiros que xa non están con nós físicamente. E quero os lembrar: Manolo Soto, o Rata, Antón Bértolo, Carlos Bértolo, Poli, Picho Suárez, Antonio Visconti, Zacarías, Tito do Porriño, C. Faría, Xorxe o Taxista e Paco das Santas. Eles como as que ficamos, estarían fachendosos de deixar a semente de mozos e mozas que hoxe danlle continuidade á Sociedade Cultural e Deportiva Condado, que hoxe nos representa aquí con Noela e Carliños. Ola, boa noite. En nome da SCD quero agradecer enormemente este premio especial do Xuri que concede o proxecto tan importante como é Arrimad, proxecto fundamental para aproximar a cultura e a lingua destes dous países irmáns. Un premio que chega cando vimos de celebrar 50 anos de resistencia cultural. Estamos seguras que o seguinte recoñecemento vai ser un localciño que buscamos por aí polo Condado. Para a xente da comarca do Condado, a vontade de potenciar as relacións con Portugal, tanto lingüísticas como culturais, políticas e humanas, surxe de maneira natural polas propias vivencias persoais e as circunstancias xeográficas e históricas dun lado e do outro do Miño. Era normal participar na romería da Virxen da Cabeza, ir ás feiras a Monsáu e Valença, ou ata o propio contrabando para obter os bens de primeira necesidade, pois era de ida a volta. Moito antes de que fose construída a Ponte Internacional, as xentes de Salvaterra e o conxunto do Condado xa tiñamos claro que a raya nos unía máis que separarnos. Eses lazos naturais foron alimentados polas activistas da SC de Condado, con resposta notável por parte do outro lado do río, onde contamos con moitos amigos e amigas. Numerosas ligazóns foron experienciadas pola SCD, desde a importación do fútbol de salón, o Fubito, até a organización do multitudinario Festival Luso Galaico, que comentaban as compañeiras, onde participaron os cantores da Revolución de Abril, o Ceca, máis o Ceca Afonso, Fausto e Vitorino. Este festival foi o predecesor do actual Festival da Poesía no Condado, no que a participación lusófona pois é unha constante tamén. Desde os nosos inicios, aos poucos, vai dando lugar a simbiose entre a SC de Condado e Portugal, cuestión que se cristaliza cando a sociedade asume a defesa da unidade lingüística galego-portuguesa como vía necesaria para a recuperación e a normalización da lingua galega na Galiza.
Aprender do pasado para entender o presente e construir o futuro. Compañeiros e compañeiras deixáronnos un patrimonio moi valioso que pretendemos preservar e, así, continuar sendo axentes da construción nacional desde unha mirada de base, popular, do lado das oprimidas e desde unha óptica internacionalista. Non podo despedirme sen agradecer a grande familia da SCD, Condado, e a esa que vai máis alá das súas socias, as centenas de amigas e amigos, moitas que hoxe están aquí partellando este encontro con nós. Mas, sobre todo, isto vai dedicado a todas esas persoas que nos trouxeron ata aquí e as que xa non están, porque isto vai polas que foron, polas que somos e polas que virán. 1000 primaveras máis a SCD Condado. Moi ben. Disculpade un minuto, porque a Sociedade Cultural e Deportiva Condado temos que lembrar, como non podía ser de outro xeito, ao pobo palestino e berrar forte e alto: Palestina vencerá. Ben. E como non podía tamén ser de outro xeito, decimos non ao intento de puñalada á vida e á natureza no corazón da Galiza. Altri non!